dos, tres, cuatro. Oh carnaval, oh carnaval, oh carnaval, oh carnaval, do morrazo, é putazo, é putazo. Oh carnaval, do morrazo, é putazo, é putazo. Vouvos pisar, non importa quen. Estou polo que quero, así que déixame ser. Chegará un día en que nos debemos as mans á cabeza, porque que é partir dos intereses do alumnado? Se o alumnado non ten nin actitude nin criterio para ter tal cousa, polo menos desde o punto de vista pedagóxico, de que intereses partimos? De Bob Esponja? Que non ten sentido. E así está o tema. A mí non mandaron con tantas contemplacións. A cousa estaba ben clara. Ou estudas, ou vas pro mar. Ao final, o premio era estudar. Non estamos falando de traballo. Ter unha formación, un criterio. Non é o traballo que teñen que facer os rapaces. É o que lles toca agora. E se non queren, xa traballarán. É no traballo máis duro que existe. Eu sempre lle lo digo. Xa veredes o traballo que dá ser pobres. E disto tan simple, estámonos esquecendo. O nivel que se lle expira xa non pode ser máis baixo e veñen a clase como quen vai ao Carrefour. Quero isto, quero outro, quero que me motives, quero ir de excursión, quero ver películas. E logo que? En que vai quedar todo isto? En nada. Nunha frustración moi grande. Porque ademais, iso de que todos temos o mesmo potencial é moi bonito, pero... Hola, xa chegou o inspector. Ah, hola, pasa. Hola, dile, sinto, non poden chegar antes. Hola. Xa coñeces a orientadora, a Paloma. Hola. Hola, hola, Paloma. Supoño que non tiñades outro día para facer esa entrevista, non? Levamos desde as 8:30, pensábamos acabar antes. Ya, iso máis logo, non? Rubén estaba dándonos unha visión moi interesante sobre o sistema educativo. Que ben, iso que fai falta. Visión, personalidade. Ten vostede un currículo impresionante. Por certo, a vacante é de... Ciencias Sociais. Ah, moi ben. Continúe, por favor. Grazas. Dicía que os docentes debemos ter cuidado de non caermos nas falacias do noso tempo. Algún día, quizáis máis preto do que pensamos, alguén comenzará a falar da época en que a xente se enchía a boca co de aprender a aprender, e a creatividade, e os proxectos, a idea absurda do éxito para todos, da salvación a través da tecnoloxía. Chegará o día en que teñamos que poñer os pés sobre a terra e volver a educar. María, sente interromper. Temos un problemiña, eh? Que foi? Pois... Que foi, Neves? Houve un barullo aí fora e parece que ser que a PT deulle un sopramocos a un alumno. Sopramocos? Un momento, estamos rematando. Por mí rematamos, ah. Creo que temos toda a información que precisamos sobre... Rubén. Sobre Rubén, Rubén, encantado. O mesmo digo. Piso fino. Pero no desafino, liberando flow a todo destino. Si yo no mal, así yo distinto, directo del lado, en diferido. ¿Cómo que has hecho corto pelo, chulis? En silencio. ¿Sí? Queremos galego. Queremos galego. O tratarse dunha categoría moita de significado léxico e gramatical.
poi non chiede che fai con Dio, non chiede che fai sa fa. La mia casa non quiero che venga sempre me, nunca me. De quen foi a idea de facer desaparecer ese rapaz? Túa? Que máis dá? Xa está feito. Vaya desastre. E ademais perdestes a Arón. Arón é un psicópata. Arón é un soldado. E soldados como a él non abundan. Semella que está destirando a toalla. Non. Pero imos ser claros. Aos malos sempre os collen. Máis tarde ou máis cedo. Pero sempre os collen. Ti pensas que os malos se teñen por malos? É mala tú, irmá. Sabes que ela non fixo nada. Iso que máis ten? Hai forzas, hai razóns que non precisan do teu permiso para actuar. A túa irmá foi só un paso máis adiante que a ti e agora pagas consecuencias. Só un paso, Saúl. Un pasiño. E ti, quen és? Hola, Ángeles. Sí, quen é? Non sei se lembra de min. Contatei con vostedes xa hai algún tempo en relación á reapertura do caso do seu home. Ah, periodista. Iria, non? Sí, lembro o meu nome. Teño boa memoria. Todos temos defectos. E sentido do humor. Escaso xa. O do meu home foi unha reapertura en falso. Non podo dicirche máis. Xa, aquilo foi unha vergoña. En realidade, chamaba polo que está acontecendo no instituto. Souben que está vostede a cargo da investigación, non? Sí, pero debe saber que non podo decir nada. Non querendo, podo dar detalles. Pero non hai nada sobre a organización, sobre quen lle suministra droga... Sí, algo sabemos, pero xa sabes que a policía non ten presa. O que che podo decir é que pronto haberá novidades. Quen é Saúl? Saúl, todo o mundo sabe que é o amigo de Arón, o rapaz que detivemos. Orfo, nunha casa de acollida, un deses alumnos que saca o graduado mentras fai prácticas de traballo. En na papelería que está preto do instituto. Interrogámolo, pero semella estar limpo. Onte recibí unha chamada dun compañeiro meu da delegación de EFE en Andalucía. Sei que Saúl ten unha irmá presa no cárcere de Melilla. En serio? Non sabía nada diso. E por que está no cárcere? Terrorismo. Incluso o seu pai parece que pasou por Guantánamo. É unha historia tremenda. É a primeira noticia que teño. Mañán intentarei cruzar esa información. Non sabía nada. Entón debesme unha. Xa empezamos. Outro día falamos. Que teñas bo día, Iria. Bo día. Saúl, ten coidado. Que che dixo? O suficiente como para saber que estás en perigo. Pois entón é mellor que fusa. Non, agora non, agarda. A cabeza fría, Saúl, só cuestión de aguantar un pouco. Sei como facer que toda a culpa lle caia enriba. Só preciso unha cousa. Que? Entrégate, dille que o da droga era cousa túa, pero non digas nada sobre o de Esteban, que con iso cargarón. Ti es menor. Sairás pronto. Máis que pronto se faz o que che digo e conseguimos que deteñan a X e que ela pande con toda a culpa. Sabes que non podo facer iso. Confía en min. Dame só un día. Toda la vida, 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 toda la vida
Saúl. Eso que persegue solpores. ¿Qué pasa aquí? ¿Quién te dijo que estaba aquí? Véñeme a despedir, trasládanme. Pronto no seremos más que un sueño un para otro. Un pesadelo. No digas eso, hombre. Cazador de solpores, oye o teu más de cerca. ¡No! Nin para morrer faz caso. Durme, Saúl. Pero, Rubén, xa está diante do ordenador. Tens un problema, eh? Problema, dis. Problema, creo que vou a ter máis de un...